las paradas, voy a decorarte. Yo la pinté, y tú y yo, portada Neo 2, tendencia a destrozarte. Es la clave de esta vida y corazón. Nuestra de mantenerse mientras surgen nuevas formas. Voy a destrozar paredes, voy a decorar la habitación. Y tú y yo, portada Neo 2, tendencia a destrozarte. Thank you.
soy el extraño. Ahora que no estás, las astillas cubrirán todo lo que ve. Mis frases son es máximas y sin tener la mayoría de edad ya disfrutaste de mis raps. Ya lo sabes, comiendo tu terreno. ¿Cuáles son las claves? Te traigo de lo bueno. Que no, como misión lo que te digo, rescataros. No más tres de este boogie boogie. Digo va, exhibo una capacidad. Supero en vivo otra dificultad. Te muestro en vivo la creatividad. Agilidad en beats es mi especialidad. Va, un poco harta de comerme el coco. Sé que provoco algo unívoco y sofoco. Es tu elección, escoges y volverte loco. Entre la fama de muchos o respeto de unos pocos. O sea, que no hay que hip hop es mi pasión, acumulo en blogs lo que consigo, todavía no tengo claro que persigo, algo más que una afición, el que escuche lo que digo de testigo, directamente desde Boogie Boogie digo, pertenezco a la cuarta generación, respete la dirección, respeto al oldie, mame de ese nivel, soy descendiente lejana de Mel Mel. Puede que te engañe mi apariencia, si traje el sonido con la atención, quise rescatar la esencia, investigando entre hijos del rap, y este dinamismo es mi signo de identidad. Luther Vandross, Chase Brown me representan, me hubiese gustado disfrutar de los 80, y tal con los sonidos más brutos, disfruto, todo esto sirve de tributo, conozco el juego, las claves del furor, voy, voy creando un fenómeno menor, soy adhesiva, ahora debes protegerte, me adhiero y me pego, voy a pegar fuerte, se nota que el hip hop es mi pasión, acumulo en blogs lo que consigo, todavía no tengo claro qué persigo, algo más que una afición, el que escuche lo que digo le testigo, directamente desde soy la quinta DJ evolución del MC. Tú ven aquí y mira si se puede ir a por mí. Y ya ves que no, yo ya sé que vi, yo ya sé que es y te lo escupo. Cada juego tiene su truco. Sin más de ciencias, de un modo panorámico, psicológico, algo lógico, dinámico. El rap funciona como ciencia. Uno, conocer la teoría, contrastar con la experiencia. Soy lo más nuevo en el mercado, más buscado. Alternativa al sonido caducao. Soy la nueva tecnología del rap. La minoría de edad con 7/4 de cap, facilidad ante todo el que discute, ante discrepancia reacciono en mute, actuando con rigor, tú toma la escaleta como un código de honor, ey, se nota que el hip hop es mi pasión, acumulo en blogs lo que consigo, todavía no tengo claro qué persigo, algo más que una afición,
afición, ero, ero, ero. El que escuche lo que digo del testigo, directamente desde Boogie Boogie Vigo. Non teño flow. O que teño é xeito. Que maravilla. É un biquiño. Benvida a Cuberta. Na proa do barco está toda a intensidade da cidade de Vigo. Na popa, os camiños do mar. Eu creo que é un símbolo da tua música. Falas desta cidade intensamente. Sí, e a tua mensaxe chega a todas as partes. Por exemplo, estánche entrevistando constantemente dende Los Ángeles. Bueno, sí, alguna vez que outra. Hasta ali me escoitaron. Tuvo que alguna vez. Alguna vez, sí. Non, non dís que hai máis entradas en internet de Estados Unidos que de aquí? Sí, sí, foi a partir do tema este de iTunes, da portada e tal, pois sí que comezou a entrar moitísima xente a Estados Unidos, curiosamente. E para que raben os repugnantes, contemos en galego tamén. Sí, claro, son os que máis gustan, de feito. Ti eras unha rapaciña, e tiñas 12 anos, unha creencia pola poesía, de súpeto descobres o rap, e a partir de aí toda a tua vida está contada, todo o teu diario en clave de rap. Sí, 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 señor, déuseme por aí. Non sei, comecei a escribir, gustoume, e quizáis era a forma máis fácil, máis doada que tiña de contar a miña vida, non? Tamén me servía, pois, iso de botar fora todo o que tiña dentro. E tes moito dentro, seguir botando por fora moita creatividade, e tes tamén un punto rabudo, porque, e contalo todo, que non teñas 15 anos, 15, 16 anos, xeches que non a unha multinacional. Sí, bueno, a verdade é que, bueno, foi así, pero bueno, porque dixetes non querías que... Porque non me interesaba en ese momento, non sei. Depois fixetes o teu disco autoxestionado, sí, ou jugando, en el rompiches tópicos aí. Tu xa non te vou preguntar ese tópico de que o rap era cousa de homens masculina, pero diante desa idea preconcebida que o rap sempre é duro, de barrios difíciles, te das outra mensaxe, moito máis vital, moito máis positiva. Claro, de feito, moita xente agora. Eu creo que a nova escola do rap é algo que está comenzando a transmitir coas letras, pois miras a xente da miña idade, un pouco máis xoves, un pouco máis vellos, pero desta xeración que sí, que bueno, usan o hip hop, pois o rap para o que, no? Para contar a súa vida, e a súa vida pois non é macarra, no? Normalmente, pois, é unha vida pois totalmente normal. Rapeira, poeta que conta a súa vida en clave de rap, ademais xogas ao tenis, ao deporte, e ademais estudas telecomunicacións. Esa rapaza perfecta, eso que se fai coa base de que? De inteligencia, digo eu. No, bueno, se fora perfecta faría moitas máis cousas. Máis aínda? Son inútil para moitas, eso seguro, cheu. Pois o de teleco é bastante duro, sí. O da música, pois, é pasalo ben, simplemente. Chegas cansada de estudiar e te podes escribir porque é o que te apetece. E o do tenis? No, do tenis é porque, bueno, por unha parte é necesario facer deporte, no? Porque sin deporte, pois, te amomias, no? É unha forma de estar activo. E por outra parte, eu creo que o tenis é o deporte que máis me gusta. É impresionante, eu o paso genial. Esta cidade de Vigo é unha factoría de ideas, de música, pero dende os tempos dos Resentidos e do Siniestro non houve unha persoa que crease unha cosmogonía desta cidade como ti con ese tema Ainón. Falanos dele. Bueno, Ainón escribino, supoño que tamén, bueno, nesas routadas, eu escribo por routadas sempre. A verdade que foi como idea de vamos a facer un tema en galego, porque eu falaba en galego na casa prácticamente sempre, pois, cos pais, co meu irmán, con todo o mundo, na universidade tamén, en moitísimos sitios. E, de feito, está escribindo rap en castelán, non? Dicen, por que escribo rap en castelán? Non me entendo. Seguramente porque non escuitara tanto rap en galego, non? Uh-huh. Bueno, dixen, vamos a facer algún galego e tal. Bueno, deime conta que había, no galego había outro xeito de expresarse, non? E transmitía outras cosas diferentes. Foi moi bonito darse conta disso, ¿no? De que a veces as linguas condicionan o que queres expresar. Bueno, temos que rematar, as palabras estánche reclamando. Tamén tes tempo, ademais de todo isto, para dar obradoiros de rap. O sea, por favor, dá un obradoiro en 30 segundos. 30 segundos? Que se pode explicar? Pois, bueno,
donde vivo hip hop, que naceu nos barrios baixos de Nova York nos anos 70, que surdiu principalmente pois iso das block parties, que eran festas do barrio, onde podía acudir a xente gratuitamente ás festas, no? Sabendo o contexto dese momento. E que, bueno, a partir de aí, pois, pinchabase soul, funky, a xente lle gustaba bailar as partes máis percutivas da música, pois os DJs iban pinchando as partes máis percutivas e rítmicas, e desas partes rítmicas do soul, do funky, da música electrónica e todo iso, comezou a surgir ese ritmo que era o rap, no? Xuntouse tamén co scratch, despois, máis tarde, co graffiti, e, bueno, unha festa todo. Proba superada, aí, ta maravilla de Vigo, por favor, sigue enchendo este barco de palabras bonitas. Por favor, sigue cantando e grazas por atender esta disco de Dasca virtual. Seguiremos cantando. Non teño flow. O luar tras esta lúa, pase niño dando paso soa pola beira rúa, vou o meu. Oxe, vete Maya City, ten un ceo do seu, miro ceo, A xente paso, meu carón, alleos automáticos na dirección, seguindo cada seu senxeiro, levando aquí dende o sol por esperanos toda unha noite máxica, imaginando a primeiro. Ninguén descansa aquí, todo segue esperto cando espeta a alborada, agora cada vez máis perto, isto convertese no meu leito, e repito por séptima vez, non teño flow, o que teño xeito, palpítame este peito asesando a ría, que me veu nacer todo semella tan perfeito, vou en que soa niñas, e sen irme daqui non podo evitar portar tanta morriña, ai non, unha noite máis nesta cidade, ai non, perdémonos entre a densidade, ai non, son momentos de non esquecer, ven, déxate caer, mentes non chego a vencer, ai non, unha noite máis nesta cidade, ai non, perdémonos entre a densidade, ai non, son momentos de non esquecer, ven, déxate caer, mentes non chego a vencer, elo, xa non é capaz mirar esta paisaxe na lora, xa chacho unha mesa se escrita noutra identidade, aballocados almorzando as derradeiras estrelas, xa bollando roxo atmosférico con claridade, hai persoas a manche a rúas onde podense oír sereas, no mar vexe as sereas e o lonxe un sereo, cando se aclarece o ceo, o mesmo sitio coa mesma esencia de seu, monumentos que semellan de papel, somos máis do que pintamos e que temos un aquel que, ai, os locais aspiran fume, mentes luces da cidade xa se mellan vagalumes, e que hai cosas que non teñen traducción, hai xeitos de falar que nin millor o que sentimos, sacando máis sincera expresión, se cuiden de lanzar besos o se lanzo agarimos, ai non, unha noite máis nesta cidade, ai non, perdémonos en la densidade, ai non, son momentos de non esquecer, ven, deixate caer, mentes non chego a vencer, ai non, unha noite máis nesta cidade, ai non, perdémonos en la densidade, ai non, son momentos de non esquecer, se caer, mentes non chego a vencer, ai non. Ai, non.